Ya. Hola, son Laura, a profe que vos guía na bioloxía e xeoloxía cada día. Coa curiosidade como compañera facemos da ciencia unha gran carrera. Ben, rapaces, como vos dixen esta mañá, vou vos deixar un vídeo sobre a clasificación dos seres vivos. En primeiro lugar, clasificar é sinxelo. Se tiverades que poñer a lavadora, saberíades que pois, tedes que separar a roupa máis clara da roupa escura para poder evitar que se misturen as cores. Bueno, pois en bioloxía facemos un poquinho o mesmo. Que é entón? Clasificar e ordenar seguindo uns criterios. Os criterios que se seguen en bioloxía son criterios naturais, profundos, non calquera, é dicir, non podes dicir, pois é de cor verde, entón metémolo neste grupo e neste non. Por exemplo, imaginades, se temos as algas por unha banda as plantas, vedes que están en categorías distintas, están en diferentes reinos. Entón, a cor non sería unha característica importante neste caso. Unha rá é de cor verde, unha lagartixa de cor verde. Vedes cantos organismos poden ser da mesma cor e estar en diferentes categorías? Bueno, pois iso é para que vexades exactamente cal serían os criterios que poderíamos emplear. Logo vou dar algún idea máis. A taxonomía é a ciencia que se encarga de clasificar os seres vivos. É unha rama da bioloxía, vale? Das moitas que hai, como a xenética, etc. Pois a taxonomía é a ciencia que se encarga de, cando se descubre un novo organismo, de situalo onde corresponde. Como se tiveramos un armario cheo de caixóns e tivésemos que poñer no caixón correspondente ou no armario correspondente. Entón, que é isto de armarios ou caixóns? Bueno, pois todos estes agrupamentos que facemos denomínanse taxóns ou ben categorías taxonómicas. É o mesmo, vale? E existe unha xerarquía. Que quere dicir isto? Que hai un que está na parte superior e abrangue os que están por debaixo. É dicir, o máis alto de todos, que non tedes no libro, no meino esta mañá, non o tedes que saber, pero sería o dominio, xa sabedes que hai 3. O que sí que tedes que saber sería o reino, reinos que temos 5, dentro de cada reino hai diferentes filos, dentro de cada filo hai diferentes clases, dentro de cada clase diferentes ordes, dentro de cada orde diferentes familias, dentro de cada familia diferentes xéneros e, por último, dentro do xénero pode haber diferentes especies. Vale? Por exemplo, na nosa especie, que é Homo sapiens, a única especie que existe na actualidade é a nosa. Vale? Bueno, vemos por aquí diferentes cousas. Fixadevos, escribimos que as categorías de maior xerarquía incluyen máis individuos, moitos máis individuos, pero con maiores diferencias entre eles. Sen embargo, cando vamos baixando de categoría taxonómica, o número de individuos vai sendo máis pequeno, pero as características que comparten entre sí son cada vez maiores. Ata que chegamos á especie. Cal sería a definición de especie? Pois é un grupo de individuos semellantes ou non. Lembrade cando vos falaba do caso das augamares, medusas, das anémonas, que pensaban nun principio que eran individuos moi distintos e despois descubriron que eran distintas fases dun mesmo ciclo, eran a mesma especie exactamente. Como se nomean as especies? Bueno, imaginade, en galego como lle chamamos aos cans? Cans. En inglés, dog. En castelán, perro. Bueno, pois se cada un lle chama dunha maneira distinta, pois non nos entenderíamos. Así que en ciencia se sabedes que chegamos a un convenio. Un autor, chamado Linneo, ideou unha forma de nomear as especies, que é a nomenclatura binomial. Esta especie de forma de nomear consta de 2 nomes, que sería o nome xenérico, que fai referencia ao xénero ao que pertence, por exemplo, no noso caso, que somos Homo sapiens, o xénero cal sería? Non podes contestar, a ver, por aquí teño público, cal sería o xénero? Veña, responde. Humanoide. O
Homo. Eso. Homo. Ai, non son tan vos como vos. Vale, o xénero Homo. Neste caso, que temos, aí tedes no libro un león, vale? O xénero sería o xénero Pantera. Se fose Pantera tigris, que sería? Este é un león, este que sería? Tigre. Moi ben, sería un tigre, vale? Entón, ese, digamos que alcume ou o segundo nome chamase epíteto específico. Ese nome tan raro non é máis que un adxetivo. É o que considerou que era especial o autor ou a persoa que descubriu esa especie para poder nomear. No noso caso, Homo sapiens, sapiens de que pensamos, vale? Deixademe pensar, por exemplo, o Canis lupus. Lobo. Ti es maior, deixa os pequenos. E o Canis lupus familiaris? Cans. Cans. Os cans, moi ben. Bueno, deixademe botar unha ollada. Na página 88 tedes diferentes exemplos de o reino, o que sería filo, con diferentes animais, vale? Por exemplo, no caso dos filos, no reino, se falamos do reino animal, pasaríamos despois aos filos e teríamos, por exemplo, o filo dos cordados, vale? Os cordados pois son aqueles que poden ter unha columna vertebral. Despois estaríamos nas clases. Aquí, neste caso, falaría dos mamíferos. Logo iríamos ás ordes. Neste caso, pois, pon aqueles que teñen pezuños con 2 dedos serían os artiodáctilos. Dentro dos artiodáctilos, as familias, pois, fala dos bóvidos. E temos aquí, pois, diferentes exemplos. E dentro dos bóvidos poderíamos ter o xénero Ovis, o que temos a ovella e a cabra. E por último, na especie, pois teríamos Ovisaries, que é a ovella. Vale? Que é importante dentro dunha especie? Bueno, o que vos dicía antes. Ás veces resulta que hai diferentes animais que pertencen a xéneros distintos e poden hibridar, poden ter un descendente. Pero ese descendente non é viable xenéticamente, é dicir, non é fértil. E se non é fértil, quere dicir que non se pode reproducir, non forma unha nova especie, vale? No caso do león e o tigre, dependendo de que sexa a femia ou o macho, se a femia é tigre ou o macho león ou viceversa, hai diferentes resultados, que son o tigón ou o ligre. Xa vos falarei diso. Bueno, de feito, tedes aquí o exemplo, vale? Bueno, no caso, resulta que as femias dos leóns teñen unha regulación para o crecemento que non teñen as tigresas, entón os ligres adoitan ser enormes. Son medran, caracterízanse por ser moi grandes, vale? Pero non se pode reproducir. Bueno, despois, en canto a como se nomean, que é o que tedes aquí tedes o Pantroglodites, nada máis que engadir. Simplemente que, bueno, que moitas veces aparece unha letra en mayúscula, neste caso sería Linneo, que sería a persoa que o autor que descubriu esa especie. O sea, que cando atopedes, vede que se escribimos a man sempre vai subliñado, e se está escrito nun libro, ides ver escrito en cursiva. E por último, o xénero sempre se escribe con mayúscula e o epíteto específico en minúscula. E con isto xa tedes explicado o que sería a clasificación dos seres vivos. Vémonos!